Ola, cascarilleiros. Aínda que eu non son moi amiga da sintaxe e nunca fixen vídeo ningún porque eu non a explico na clase, temos dividido o traballo entre as materias de lingua galega e lingua castellana e a sintaxe tócalle ao profe de lingua castellana. Mais o noso director de marketing insiste e mandou un guión para que fixéramos un vídeo sobre a cláusula. E unha vez consultado o profe de lengua castellana, lanzámonos con este vídeo, así que preparádevos para saber un par de cousas sobre a cláusula, con guión de Paula Abella. En primeiro lugar, o que temos que especificar é que unha cláusula é unha unidade lingüística que precisa ter un verbo en función de predicado para existir. A min faime moita graza isto de para existir, pero efectivamente, sen un verbo, a cláusula non existiría. Ben, agora imos ver as funcións que se poden dar no interior da cláusula, na que se poden atopar, entre outras, as seguintes. En primeiro lugar, puxemos o suxeito, que neste exemplo faría a parte que vai en mayúsculas. Este grupo de xente agarda para coller entrada, o suxeito sería este grupo de xente porque é quen realiza a acción indicada polo verbo, neste caso agardar. En segundo lugar, aínda que poderíamos poñelo de primeiro porque é a única función imprescindible, temos o predicado. Todas as demais funcións poden aparecer ou non aparecer, mas se non aparece predicado é que non temos unha cláusula. Recordade que xa o comentamos anteriormente. No verán viaxaremos a Londres. Aquí, aínda que poderíamos dicir que todo o que temos aí é predicado, porque no verán a Londres son complementos circunstanciais, viaxaremos é o núcleo do predicado, por iso aparece en mayúscula. Outra función sería o de complemento directo, ano que ven escribirei un diario, o que escribirei é un diario, e iso é o complemento directo. O indirecto é a quen ou sobre quen recae a acción do verbo, neste caso contoulle un conto ao neto. O complemento circunstancial, que no exemplo vemos que aparece en dous casos. Hoxe choveu en Betanzos, hoxe sería un complemento circunstancial de tempo e en Betanzos sería un complemento circunstancial de lugar, indican esa circunstancia. Co atributo hai que ter cuidado, porque o atributo só pode aparecer en verbos copulativos, dos que falaremos noutro vídeo. Neste caso, a porta de entrada é acristalada. Como temos o verbo ser, temos un atributo e, ademais, dase a circunstancia de que acristalada concorda en xénero e máis en número co suxeito, que é outra das características do atributo. E para rematar temos o suplemento, que é a función que faría no exemplo, elas están a falar das súas cousas. Para continuar, temos os tipos de cláusulas. Por unha banda, temos as cláusulas simples, que son aquelas que teñen un só predicado. Por exemplo, Xiana mercou uns pantalóns verdes, sería un exemplo de cláusula simple. E por outra banda, temos as cláusulas complexas, que teñen outra cláusula con outro predicado no seu interior. Esa segunda cláusula recibe o nome de subordinada. Por exemplo, na cláusula díxome que calase, o predicado sería o verbo dixo, e o complemento directo estaría formado pola cláusula subordinada coa conxunción que como nexo e o verbo calase como predicado. Para rematar, imos afondar un chisco máis nas cláusulas subordinadas, que dependendo da función que desempeñen dentro da principal, poden ser subordinadas sustantivas, se desempeñan unha función propia dun sustantivo ou dunha frase nominal. Temos o exemplo, díxome que calase. A mayúsculo que vai en mayúsculas é o complemento directo, que neste caso sería o complemento que fai a cláusula complexa e que é un complemento que podería facer unha frase nominal. Temos tamén as subordinadas adxetivas, que desempeñan a función propia dun adxetivo ou frase adxetiva. Mercou a roupa que quería é o modificador, polo tanto, sería a mesma función un adxetivo. E as adverbiais, que desempeñan a función propia dun adverbio ou dunha frase nominal. Maiormente o que ven sendo un complemento circunstancial, como é o caso de estivo onde naceu,
no que onde naceu é o complemento circunstancial. Son consciente de que é un percorrido moi rápido e moi somero polo que veñen sendo as cláusulas, a sintaxe é moito máis complexa, mais sempre cabe a posibilidade de que fagamos algún vídeo máis. Eu, como xa vos digo, como non me gusta nada a sintaxe, vou no evitar e, no caso de que a precisedes, recomendo vos os vídeos da canle Jesús, el profe de lengua, que o fai bastante mellor que a min, é máis guapo, ten máis creatividade e é moito máis artista. Non sei como explicar a sintaxe, pero todo o anterior é certo. E senón, pois, cabe a posibilidade de que continúen estes vídeos. Xa se verá. Graciñas a todos.